Bueno, o Consello naceu con un mandato fundacional que é o de preservar os valores culturais do povo galego, que é o que está na súa idea original. Esta é unha idea plural e moi aberta e ao propio tempo un pouco preservacionista ou conservacionista, que é moi debedora da tradición, eu creo que xa da antes da Guerra Civil, da época dos seminarios de estudos galegos, e da idea de que recuperar o patrimonio pois é unha forma de construir unha cultura nacional. É unha institución que está no Estatuto de Autonomía de Galicia e, por tanto, o que está no Estatuto é o que autodefine a propia comunidade como colectividade, como povo. O Estatuto é aprobado por referéndum do povo galego e, por tanto, que para eliminar o Consello da Cultura Galega, pois debería establecerse un referéndum, nada menos. Esa é a importancia que non convén esquecer. O Consello da Cultura Galega é unha institución extraordinariamente original, mesmo dentro da legislación española, e poucas experiencias hai en Europa, unha experiencia que en grande medida viña do espírito escandinavo, conforme se crea un marco para, por unha banda, aconsellar, por outra banda, estudiar, e por outra banda, criticar no sentido positivo, así polo menos entendemos aquelas cuestións, digo, que deben ser consideradas para o desenvolvemento da pluralidade que representa a realidade cultural dun país. Nese aspecto se caracteriza pola súa autonomía e pola súa independencia. No Consello da Cultura Galega deben de estar todas as voces, ou polo menos o máximo número de voces posibles das institucións e das persoas que algo teñan que decir alrededor da cultura galega. Porque nela agrupouse moita intelixencia, foi unha institución moi atenta ás realidades máis vivas da cultura, algo que en principio se sospeitaba que podería dar lugar a unha institución pois con certa tendencia ao anquilosamento polo propio feito de que na súa fundación, na lei da súa fundación, pois só aparecían unha serie de institucións, algunhas pois que efectivamente se podía supoñer un certo carácter conservador ou inmobilista, e isto, sin embargo, pois non foi así. Sendo unha institución que ten 30 anos, unha institución aínda máis ou menos nova, eu creo que nestes sentidos que acabo de decir, intelixencia, boas maneiras e apertura á realidade viva da cultura galega, é a institución, eu creo que máis exitosa e máis exemplar das que hoxe están vivas en Galicia. Con Filgueira Valverde comenzamos unha laboura que eu xa viña facendo desde que Piñeiro chegou a Galicia no ano 50, xa viña colaborando con ele e con os de Galaxia en esta loita por a cultura galega. Con Filgueira se puxo en marcha pois o Consello da Cultura e se puxo en marcha a Lei da Galeguidade. E, naturalmente, isto foi o berce desa recuperación do galeguismo aquel que soñábamos todos coas xentes da xeración nós e do Seminario de Estudios Galegos. De maneira que eu quedei moi contento por esta recuperación do galeguismo tan necesaria para unha nacionalidade histórica como Galicia, con unha lingua como a nosa tan belida. A idea fundamental era non solamente asesorar, digamos, a Xunta de Galicia, sino tamén, digamos, ter unha capacidade de iniciativa. Había como tres funcións de asesoramento, de manter, por tanto, de revivir e fomentar e impulsar o coñecemento da cultura galega non só dentro de Galicia, sino dentro do mundo. A idea do Concello de onde nace? Pois non había ningún precedente. É dicir, no Estatuto de Autonomía do País Vasco, o único que hai é un artigo que refírese á Academia da Lingua Vasca. E no Estatuto de Cataluña non había ningún precedente, tampouco. E penso, e podo falar en primeira persona, xa
nesta altura da miña vida non vou a presumir innecesariamente do que non é verdad. Pois a idea foi mía. Que era o propiamente galego da cultura, e pensamos que esa pregunta previa sobre que concepto de cultura estábamos utilizando pois era de relevo, non sexa que nos atopáramos ca sorpresa de estar empregando pois un concepto moi herdeiro de tradicións do XIX, moi estáticas, pouco dinámicas, ás veces un tanto esencialistas, e polo tanto responde a esa pregunta, crítica, debate, porque ao propio tempo non somente se trata de incorporar disciplinas, materias, olladas diferentes, senón perspectivas que moitas veces están en conflicto. E esa idea de conflicto cultural, de pluralismo interno, pois queremos tamén subliñala. Por lo tanto, non é só a novedade, recoller os debates máis recentes en diversos ámbitos, sobre a idea de cultura, senón tamén os propios debates e conflictos, ás veces ben agudos, en derredor do que debemos entender hoxe por cultura. Bueno, o Consello foi creado desde o principio como unha institución de institucións. Penso que isto é un dos grandes acertos, aínda que poida parecer que isto limita un pouco a súa mobilidade e a súa frescura, tamén lle dá moita máis seguridade e dalle maior riqueza, porque as institucións son sectoriais, o sea, as que se ocupan pois, da investigación da lingua ou do patrimonio ou do territorio, ou que son institucións de outro estilo, como universidades, etc. Podría asimilarse un pouco ao Instituto de España, pero o Instituto de España é só reunión de academias. Entón, creo que este é máis ampla, ¿no? Porque ten institucións que son academias, ten universidades, ten centros de investigación e ten persoas a título individual. Isto é o que lle dá variedade e ao propio tempo profundidade institucional e estabilidade. O Consello naceu como un pouco que as ferramentas e as posibilidades que os seus animadores naquele momento creían, non? De feito, eu creo que era o máis novo do Consello cando entrei, non? E dubidei no momento de entrar, porque había algúns sectores que vían que o Consello pois era un lugar rancio onde se iban a consolidar determinadas persoas e determinadas institucións e deixar fora outras. O Goberno galego propón para o Consello unha sorprendente composición antidemocrática. O Goberno galego pretende que este Parlamento outorgue a certas institucións, en grande parte privadas e elexidas arbitrariamente, a capacidade de cooptaren ao resto dos membros do Consello e de se constituíren en tutela permanente da nosa cultura. Ignórase entidades e sectores sociais de decisiva importancia para a promoción e modernización da vida cultural galega, incluíndose pola contra entidades de moi pouca representatividade. Pero ao mesmo tempo eu ao final decidime entrar por unha cuestión que me parece moi importante, e é que unha sociedade, un país, unha cultura, unha nación necesita institucións sólidas, maduras e representativas. E, por tanto, non se trata de que entre o primeiro que chega, pero trátase de que haxa unha pluralidade que reflicta a propia realidade social. Na realidade social hai distintas maneiras de pensar, incluso distintas maneiras de entender a cultura, e eu creo que todas elas deben de estar representadas no Consello para que se discuta, para que poida haber vida. Porque se o Consello ao final é un grupiño de amigos ou de persoas que todos pensan igual, pois, bueno, mala función imos facer e, desde logo, moi pouca representatividade imos ter respecto da sociedade galega. Sí, o Consello está obrigado a ter relacións coas institucións autonómicas en primeira instancia, con outras tamén de carácter local ou non autonómicas, tamén de carácter estatal ou externas a España, pero a institución coa que está obrigado a ter unha relación máis directa, máis próxima, é co Parlamento de Galicia por unha razón, porque o Consello se financia con fondos públicos e o titular da soberanía do pobo galego é o Parlamento de Galicia. E, por tanto, como sucede con cualquier outro departamento do Goberno de Galicia, temos que presentar no Parlamento as nosas propostas, o noso plan de actuación anual e o plan de orzamentos para cada ano, que é sometido ao criterio da Comisión
de orzamentos que todos os anos se reúnen no Parlamento de Galicia, é onde o presidente do Consello debe dar conta do que fixo naquele ano e do que pensa facer o ano seguinte. É certo que no Consello da Cultura Galega non cobramos por estar aquí, non? Para nós é un honor, e como tal honor síntome pagado. Nos queremos construir un país dunha certa maneira, queremos contribuir pois, ao, digamos, como se decía en épocas así, con unha expresión algo máis ribomante, o florecemento da nación, e estamos aquí tamén por un compromiso con Galicia, coa lingua galega, coa súa cultura. Bueno, o Consello ten que manexarse con independencia porque é independente. Por tanto, sempre independente no sentido de ter criterio propio, de ter unha liña de ruta propia, de ter unha programación, unhas políticas propias, e ao propio tempo buscar a concertación, a cooperación institucional, a non estar aillado, non ter unha concepción holística de pensar que isto é todo, non? Ten que ter independencia, porque senón, digamos, convertiríase o Consello da Cultura Galega en unha especie de departamento de propaganda do goberno de turno, calquera que sea o seu cor, non? Falamos das obras do Camiño de Santiago e dos informes, do informe que fixo o que fixeron no Consello de Cultura, as ponencias de arquitectura e arte e do patrimonio que presiden de Llano e Barreiro. Tivemos un diálogo sobre elas co presidente e cos dous conselleiros. Pero é que todo o mundo confunde cualquier poder que haxa en Galicia coa Xunta de Galicia. Por tanto, hai que explicar que non é así. Formamos parte dun entramado institucional. Como hai un Parlamento, como hai unhas consellerías, como hai uns consellos consultivos de outro estilo. O poder político tivo sempre co Consello unha relación de non comodidade, por non decir incomodidade. De non comodidade, por qué? Porque no Consello hai moita xente que é crítica respecto da política que se está facendo e que é crítica da política que está facendo o Partido Popular, pero que foi crítica tamén con aspectos da política que estaba facendo o bipartito. Na época do bipartito, o Consello da Cultura Galega tamén tivo posicións críticas respecto do que se estaba facendo, ou mellor dito, do que non se facía. A min gustame moito unha frase daquela escritora belga fantástica, Marguerite Yourcenar. Ela decía que o día que logremos ser a mala conciencia dos políticos e dos que toman decisións, a batalla está a medio ganar. O Consello, que é unha institución, non ten que estar todos os días no periódico con titulares montando bronca. O papel do Consello é incidir naquelas persoas, naqueles representantes do poder político ou que teñen capacidade de decisión para comunicarlles que as cousas están facendo así ou que nós creemos que se poden facer desta outra maneira. O Consello non é un órgano consultivo que se limita a emitir informes do que lle piden, senón que debe tomar iniciativa propia porque ten a capacidade de observar que está sucedendo na realidade cultural galega, que para iso estamos aquí. O Consello supuxo un revulsivo e un achegar informacións moi novas que de alguma maneira supoñen o caldo de cultivo de moito da cultura e do traballo intelectual que se está facendo hoxe en Galicia. Unha vez que se rompeu, por falar así, esta barreira dos 10 ou 15 primeiros anos onde de alguma maneira se estaba facendo algo que non se tiña feito ata agora, o Consello entrou nunha dinámica, vamos chamarlle, progresiva, pero non xa tan evidente ni tan rompedora como foi a primeira. Etapas, pois dentro desa continuidade hai unha primeira etapa que é a que preside Ramón Piñeiro, que é unha etapa de intendencia, atrevo-me a decir, de buscar acomodo, de buscar unhas instalacións dignas, de buscar recursos, de fortalecer a institución. Hai unha segunda etapa que é a etapa xa de Xosé Filgueira Valverde, que é unha etapa xa máis consolidada. A figura de Filgueira Valverde empataba moi ben ca administración de Manuel Fraga, porque Filgueira fora profesor do presidente Fraga, e iso, había unha certa sintonía entre eles.
e esta casa pois ten as instalacións actuais e se afianza. Logo, a etapa de Carlos Casares, eu creo que Carlos o que intentou foi abrir o espacio da cultura por unha banda cara ao exterior, conectar a cultura galega cara a fora e conectar a cultura galega cara a eses novos ámbitos da cultura que non son os estrictamente filolóxicos e literarios, e esa línea está potenciada polo actual presidente Ramón Villares. Quizáis o que máis reflicte, na miña opinión, esa línea é a presencia do Consello de Cultura Galega nas redes. A estrategia do Consello, por exemplo, o portal da Cultura Galega ORG, que eu creo que é unha das cousas das que máis orgullosos nos podemos sentir, pola aportación, pola riqueza, é unha referencia constante, é o gran escaparate, que se pode facer moito máis, evidentemente. Pódese facer moitísimo máis, pero depende un pouco tamén da propia sociedade galega, do propio Consello e das institucións que o doten de recursos, claro. O Consello da Cultura estruturase basicamente en 3 niveis. Nun nivel está a Comisión Executiva, noutro nivel está o plenario e noutro nivel están as comisións. O órgano máximo de decisión é o plenario, naturalmente. O plenario reúnese en poucas ocasións ao longo do ano. No plenario están integradas institucións que están xa definidas na propia lei de creación do Consello e tamén están integradas personalidades individualmente. E ese plenario vai se renovando por quendas cada pouco tempo. 4 anos, bueno, pois unha parte importante deses anos dedicámola a unha remodelación interna do Consello e despois xa, bueno, pois a potenciar actividades que xa existían, algúns arquivos, por exemplo, o arquivo de migración. Creamos arquivos novos como o arquivo de planificación lingüística, creamos ponencias novas como a de ciencia e tecnoloxía e, sobre todo, o que fixemos foi organizar moitos encontros, congresos, debates que movilizaron durante 4 anos no Consello, bueno, non durante 4 anos, menos porque os primeiros en realidad non dedicamos a isto, alrededor de 2.000 persoas, é dicir, pero 2.000 persoas non públicos, sino xente que participou activamente, é dicir, expertos, xente que veu de fora, de outros países. Cando empezou o Consello, efectivamente, eu apoiei e promovín a necesidade de que houvese comisións especializadas nos distintos ámbitos. Esas comisións logo foron medrando, a prova de que a idea non era mala, non? E a prova é que cada vez se entende máis a cultura como algo moi aberto. Hai moita xente que cree que a cultura son os poetas e son os pintores, e a cultura é a vida dun país, a cultura é a organización do territorio, e a organización social, é a capacidade para desenvolver estrategias de ciencia e tecnoloxía, é a capacidade para abordar cuestións económicas e de explotación das propias riquezas naturais. Todo iso é a cultura, incluída a gastronomía, as festas e a maneira de relacionarse entre as persoas. E eu creo que é unha visión moi moderna da cultura. A cultura non como algo que se garda e que se exhibe nos escaparates e nos mausoleos, sino como algo que está na sociedade, que está na vida e que ten, ademais, as contradicións, as dificultades da propia sociedade e da propia vida. Por exemplo, nunha orquesta temos sección de cordas, de ventos, de percusión, ás veces coro. O conxunto ten que ser equilibrado, ten que poder desenvolver unha especie de polifonía que faga escoitar varias voces moi diferentes nun conxunto armónico. Moitas seccións, un sentido amplo da cultura, trátanse temas, por suposto, que teñen que ver ca lingua, ca historia, ca emigración, ca música, ca arquitectura, co patrimonio, etc., etc., etc. Pero todo isto é un conxunto humano que fai reflexións, que fai propostas, as fai dende un ámbito do racional e non tanto da paixón. O Consello realmente naceu xa con unha idea moi clara de que a cultura tiña que ter en conta o feito científico, os feitos da ciencia, porque a ciencia, de alguma maneira, constituía parte da cultura contemporánea e, polo tanto, non podía excluirse en ningún momento, en ningún sentido, do que eran as áreas de traballo do Consello. De alguma maneira, era tamén herdeira da idea que tiña o Seminario de Estudios Galegos, porque o propio Seminario de Estudios Galegos, que para algúns poido ser o antecesor do que é o labor do Consello da Cultura Galega, tamén tiña moi claro que
que as seccións científicas estaban e formaron, de feito, parte da estrutura interna dos seminarios de estudos galegos. Polo tanto, o Consello xa naceu con esa idea desde o primeiro momento. E na primeira configuración do Consello existía unha área que se chamaba de Patrimonio Natural. Patrimonio natural no sentido de estudar, recoñecer, poñer en valor todo o que existía da natureza en Galicia. Creo que o sector da cultura científica foi enriquecéndose bastante, de prácticamente non haber nada. Hoxe, o que se fai na cultura científica no Consello é algo que é perfectamente homologable a todo e incluso superior, en moitos casos, ao que se está facendo no resto do Estado. Proxectos para a creación dunha Escola Superior de Arte Dramática en Galicia hainos desde finais do século XIX. Foi unha idea directamente do que era presidente do Consello daquela, de Carlos Casares, e eu como membro da sección de Artes Escénicas e Musicais, pois propuxen ali a creación desta comisión que foi aprobada unánimemente. É certo que iniciamos xa un longo proceso de peregrinación, de despacho en despacho, intentando pois convencer a políticos e responsables de diferentes institucións de que Galicia pois necesitaba ter unha Escola Superior de Arte Dramática, de que había unha demanda máis que sobrada para ese tipo de estudos, e finalmente, bueno, pois atopouse o apoio do Concello de Vigo e despois, bueno, pois foi quen ofreceu os terreos e a posibilidade de que a escola se montase ali, en Vigo, onde está agora. Os encontros de normalización lingüística que se levan realizando durante todos estes anos, que son un encontro anual en que profesionais, distinto tipo de profesionais que traballan coa lingua nos ámbitos da normalización se xuntan tamén para, non solamente para rearmarse para as xeiras seguintes, sino tamén para poñer en común novas experiencias, novos produtos, novos recursos, novas necesidades. Pois somos 10 membros, uns artistas, outros teóricos de arte, da estética, coleccionistas, fundamentalmente nos movemos por o campo teórico, pero o campo da creación tamén en todos os eidos, non? Nos xuntamos pois cada certo tempo e pensamos nas actividades que podemos facer ao longo do ano, que son moi variadas e que teñen como un denominador común que é Atalaya, que é o órgano de difusión da web cultural, chamase Atalaya, que cubre todos os campos da creación artística e a creación visual, e que é un produto desta sección dentro do Consello da Cultura Galega. Todo o mundo da creación visual, en xeral, pertenece a nosa sección de artes visuais. É dicir, non lle temos medo a esos eidos marxinais que ten o mundo da arte. Non somos ni tan académicos ni tan ríxidos neso, non? O Consello tense distinguido en máis dunha ocasión por ser a institución que crea vías de colaboración para grandes conmemoracións ou grandes celebracións ou programar actividades de grande alcance. Estou pensando, por exemplo, cando se celebrou o ano Cunqueiro, ou en actividades xa máis próximas, como poden ser algúns dos actos rosalianos que se celebraron este ano. Quer dicir que o fomento da cooperación institucional é, de alguna maneira, unha das divisas do Consello da Cultura. A Coordinadora de Traballadores e Traballadoras pola Normalización Lingüística botaban en falta un centro de recursos que lle ofrecera información, documentación sobre o proceso de normalización lingüística, sobre as normas, leis, decretos, sobre o material que se fora elaborando de campañas de animación, en fin, de toda unha serie de recursos que se viñan xerando
de forma máis ou menos espontánea, ás veces por parte do propio goberno. Entón, había unha auténtica necesidade de ir recompilando esa información. Ese traballo o CDSG continuou facendo. Pero logo, aparte de, digamos, da recolla desta documentación oficial, tivo un labor moi activo na recolla de documentación xerada por todo tipo de organizacións ou de institucións ou de colectivos sociais, institucionais relacionados coa normalización lingüística. Primeiro, no marco daqueles servizos de normalización lingüística municipal ou de empresas que se estaban creando, como dixemos antes, na década dos 90, e despois dos equipos de normalización lingüística comezaron tamén a producir moito material de distinto tipo, de recursos didácticos, de estudos, de informes. Unha das cousas que chamou moito a atención foron os materiais de campañas de normalización lingüística, porque aí hai de todo. Tivemos unha recolla moi importante de material histórico, por exemplo, relacionado co Día das Letras Galegas e das campañas históricas dos Falalle Galego, Galego na Escola dos anos 70, aquelas campañas de sticks dos coches. O Arquivo Sonoro de Galicia é un proxecto que naceu alá polo ano 1991. Aquí había unha serie de experiencias recentes, como era a de Dorotea Xúbar e Antón Santamarina, recollendo todas as súas cantigas por Galicia adiante, que configuraban un volume importante dunha memoria oral que víamos que se nos esvaía. El Terenciño do Norte, el Terenciño norteiro, moitas das grabacións que existen de América corresponden a momentos nos que aquí serían absolutamente impensables. Os primeiros magnetofós de cassette comenzan a circular por Galicia no ano 1968, 69, as gravadoras de Revox de bobina ancha antes, pero quen tiña unha grabadora? Moi pouquísima xente. Naquel tempo en que a Galicia emigrante, sobre todo a Galicia bonaerense, foi ese famoso facho que alumeou a cultura de Galicia nunha época escura, pois había un volume importantísimo daquelas grabacións ali conservadas. E entonces fomos o seu rescate. Naquel momento, cando fixemos aquela primeira aproximación a todos os fondos americanos e vimos que eran de especial interese, decidimos que, a parte de investigar e conservar, era moi importante difundir os materiais. Pero tamén había un aspecto, digamos, didáctico e de catalizador que queríamos, que era que se tomase conciencia da importancia deses materiais que estaban zarraspicados por moitos sitios. Persiste unha especie de instintividade de ser dun país, de instintividade, de intuición, non de conciencia. A conciencia vai se esvaindo cada vez máis. A conciencia arrequéntase en pequenos núcleos intelectuales das cidades, cada vez con máis vigor, cada vez con máis senso heroico e cada vez con unha maior determinación de que eso se impoña no porvir. Pero na aldea, no xeito consuetudinario, nas formas vitales inmediatas, salvo tamén o determinismo cerrado que impón esos tonos de vida ao xirar das témporas, as sementeiras, as cosechas, as tradicións do gando, salvo deso, esa concencia lúcida de pertenecer a un país, a unha evolución histórica, de estar proyectados hacia un porvir, eso vai se esvaindo dunha maneira dramática. Estaban morrendo, ou acababan de morrer prácticamente, todos os protagonistas da renovación cultural dos anos da época nós primeiro e despois das décadas seguintes. O sea, nestes anos desaparece Cunqueiro e pouco antes Otero Pedrallo e outros, entón tratábamos de fixar un pouco tamén todos eses restos de memoria oral culta que había nun centro que servise de referencia. No propio ano 1992, en colaboración co Correo Gallego, sacamos unha colección que se chamou a Fonoteca 92, donde nun dos apartados eran voces
que nos lle proporcionábamos, despois había cuestións de música, etc. E pensamos que todo isto serviu para que efectivamente se tomase conciencia da existencia dun patrimonio oral e dun patrimonio sonoro, dun patrimonio musical que necesitaba dunhas estrategias específicas de conservación e que iban máis alá dos arquivos, bibliotecas e museos tradicionais. Si, dentro das xoias do arquivo sonoro, eu destacaría o disco coa voz de Castelao, o disco orixinal coa voz de Castelao. Trátase dun disco de papel, de cartón, que leva unha imprimación por riba dunha xelatina, que se utilizaba naquela época para mandar por correo desde América a Galicia coa voz dos familiares. Por iso se chama un fonopostal. Ese disco é moi curioso porque foi grabado o día 2 de setembro de 1942 no Correo Central de Bos Aires, ao lado xusto da Casa Rosada, e conservouno a familia de Fernando Iglesias Tacholas, como ouro en pano. Fernando Iglesias Tacholas tivo a boa ocurrencia de alá nos anos 50 facer copias dese disco en cinta de carrete aberto para mandar a Galicia a varios puntos. Esas copias que circularon permitiron conservar para sempre a voz de Castelao, o que nos debe de levar á reflexión de que só se conserva o que se comparte. Ademais que ten unha serie de lendas despois moi curiosas. Eu coñecín a bonaerenses que andaban detrás do disco para destruílo, para que non se conservase a voz de Castelao en castelán e non en galego. No hay obra de arte capaz de resistir el juicio del tiempo que no lleve el cuño de una nacionalidad, y por extenso que sea su imperio, jamás pierde el aroma de la tierra y del momento en que fue creado. Así esta obra mía no pasa de ser un simple experimento artístico, pero aunque mereciese ser traducida a todas las lenguas del mundo, jamás dejaría de ser una obra de arte gallego, porque está hecha con zumo de tierra y miel de tradición gallega. O Arquivo de Emigración Galega nace á altura de 1992. Eu creo recordar que bastante impulsado por unha conmemoración que se viña encima, que era precisamente pois, o famoso quinto centenario, non? Que tantos nomes tuvo, pero que ao final era o quinto centenario. En aquel momento preparouse unha contribución por parte de Galicia, que foi unha exposición magnífica que chamouse Galicia América, ca intención de poñer en valor pois, os vencellos entre Galicia e América, desde o punto de vista histórico, non? Pero realmente pois a primeira conclusión que dali se sacou foi que, a pesar de que era unha relación secular, esta dos vencellos históricos, realmente era a partir da etapa contemporánea cando se facían máis profundos, non? Entón, eses vencellos centrábanse na historia da emigración galega. A partir de aí, pois, ese interés por traballar sobre a emigración galega deu lugar tamén pois, ao interés pola recopilación de distintos tipos de fondos ca intención de ir creando paseniñamente pois, un arquivo da emigración. A veces por coyunturas e incluso por relacións de carácter persoal, foise facendo pois, un camiño de intentar recuperar toda a documentación ou a meirande parte da documentación que estivese fora, non? Mandouse comunicación aos diferentes centros galegos espallados polo mundo, preguntando primeiro que fondos tiñan, en que situación estaban, en que estado de conservación. A gama de fondos que ten o Arquivo de Emigración é realmente moi amplia, non? Hoxe en día temos fondos documentais, fondos hemerográficos, fondos bibliográficos, fondos sonoros, e despois, dentro destas grandes clasificacións, temos, pois, subtipos documentais, non? Un arquivo de emigración pode atopar desde pasaportes de emigrantes a cartaces das compañías navieiras que facían a viaxe a América, a billetes de avión para Europa,
no fondo gráfico pode encontrar, pois, evidentemente, fotografías de personalidades da emigración, de vida cotiá, de traballos que desenvolvían os emigrantes, de saídas e chegadas nos portos. Vaya por diante que o Arquivo de Emigración non conserva obxectos. Esa sería a idea dun museo de emigración moi discutida tamén, e que o mellor pois pensouse en algún momento que o arquivo fose un precedente, non? Pero claro, hai cousas as que non podemos decir que non queremos ter. Ter a última bandeira que ondeou no centro gallego de La Habana, pois realmente é un luxo, non? E que foi a bandeira pois que foi arriada, digamos, no momento da intervención política do centro gallego de La Habana. Pero para min o valor realmente que ten esa bandeira é o vencello que ten ca propia historia da emigración, porque non podemos esquecer que non só a bandeira, senón o himno galego, senón a Real Academia Galega, foron ideas promovidas pola xente que estaba na emigración. Esas películas son o que se chamaba o cine de correspondencia, un medio peculiar de comunicación entre a parroquia da Colá e a parroquia da Ló. Os emigrados que estaban fora mandaban esas películas para que aquí pois, a xente da vila se xuntase e viran pois, como era Buenos Aires, como era Montevideo, que era o que facían alá, pois como se desenvolvía a xente, etc. E, a súa vez, os paisanos, acó, pois, facían outro tipo de documental no que enviaban os que estaban fora para decir como estaba a terra, o que progresara, o que empeorara. O Consello aboga porque haxa unha definición global de acción exterior de Galicia, é dicir, interinstitucional, e aboga porque a cultura forme parte desa acción. É dicir, o Consello non pode facer toda a acción exterior, pero reclama e defendo eu personalmente, creo que defendo o Consello, a necesidade de que haxa unha presencia moi importante da cultura no diseño da marca país. En xeral, a presenza de Galicia no panorama cultural internacional é relativamente escasa. É certo que hai algunhas figuras literarias de certo prestixio que soan fora, como poden ser Rosalía de Castro ou en escritores de expresión castelá, sobre todo Valle Inclán, ou mesmo sempre a Pardo Bazán ou Camilo José Cela. Bueno, a imaxe de Galicia no exterior nestes momentos creo que é algo difusa, non? Como consecuencia en boa medida da ausencia dunha definición interna de cal debe ser un pouco o perfil que Galicia intenta transmitir ao exterior. Non, probablemente a nosa imaxe sexa o resultado dunha suma de diferentes variables onde podemos incluir pois, Santiago de Compostela e o camiño de Santiago ata as excelencias da nosa gastronomía, etc. etc. Non? No caso de Galicia isto é máis evidente, porque ao carecermos de institucións tipo como un Estado, a cultura, eu creo que permite visualizar e visibilizar e proxectar mellor o que é a realidade galega. É dicir, temos dous instrumentos esenciais. Un é o ser
o punto de término dun camiño de peregrinación. E o segundo punto é que Galicia, por fas ou por nefas, tivo, sobre todo na época contemporánea, un comportamento sistemático de emigración que levou a moitos galegos por todo o mundo, especialmente no continente americano, pero non só no continente americano. Cunha característica moi esencial, e é que os galegos fora de Galicia non perden a súa propia identidade. En moitos casos, incluso a recobran e a construyen sobre algo que non tiñan. Eu sei que o Consello de Cultura Galega fai esforzos nese sentido e que, dados os seus medios, os resultados son un pouco menos que espectaculares. Por tanto, non vou ser eu quen diga que o que se fixo non está ben, todo o contrario. Sí que penso que igual hai que destinar algúns esforzos menos ao ámbito latinoamericano, ao ámbito lusófono, ao ámbito hispanófono, e hai que venderse un pouco máis noutros ámbitos. Onde hai que estar presente en Nova York, onde hai que estar presente en San Francisco, onde hai que estar presente en Berlín, onde hai que estar presente en Londres, onde hai que estar presente en París. Son os lugares onde hai que estar presentes. Bueno, creo que o papel do Consello no ámbito da proxección exterior da cultura galega é moi importante. Eu diría que determinante, non? Sobre todo porque o Consello primeiro ten a legitimidade, a capacidade e o recoñecemento para poder pensar estrategias que aínda non están suficientemente definidas, pero ademais é un referente do consenso a nivel sociocultural e incluso político e administrativo, indispensable para que estas políticas teñan sentido de futuro, teñan constancia e perseverancia, que non teñamos que andar a mudalas, como acontece con tantas cousas, pois cada 4 anos, cada 8 anos. É dicir, a cultura é unha cuestión o suficientemente sólida e importante como para que sexamos capaces como sociedade, como país, de consensualas, de facelas política de Estado, entre aspas, e creo que aí nese sentido, sobre todo nestes momentos de certa crispación social e política, é importante potenciar aqueles elementos de consenso, é a cultura, e desde plataformas de consenso, como pode ser o propio Consello da Cultura Galega, non? E aí ten un espacio fundamental no que compre actuar con rapidez e con enerxía, non? Porque non basta, desde o meu punto de vista, aconsellar, senón que é necesario actuar. O que reclamo é que debe haber unha coordinación desa actuación, que gastemos os recursos da forma máis eficaz, e, en segundo lugar, que a cultura sexa un elemento esencial nesa diplomacia exterior. Eu, máis que o Consello, falaría da propios desafíos da sociedade galega. O Consello da Cultura Galega é unha parte institucional da sociedade galega. E a sociedade galega compónse dos cidadáns, dos homes e mulleres de Galicia, da súa economía, as dificultades das novas xeracións, os problemas demográficos, os problemas do desenvolvemento económico e empresarial, da organización e o respeto polo territorio e o medio ambiente, a cultura galega, a cultura como un activo, a cultura como algo que enriquece a sociedade, non como unha especie de adorno, sino como un valor engadido para que o tradicional se adapte ás novas realidades e aos novos tempos, a ciencia e a formación do capital humano a través das novas xeracións e as universidades. Ese é o desafío dunha sociedade que ten que ter un proxecto de futuro. Sin proxecto de futuro non hai sociedade. Non hai país, non hai nación, non hai galegos. Hai que partir do feito do que o Consello foi unha novedade total para o que é a política cultural española. E, polo tanto, o Consello tivo que buscar o seu sitio. Cal era o seu papel? En competencia, ás veces, con outras institucións, con outras administracións, pero tuvo que ir buscando e definindo buscando, de alguma maneira, o recoñecemento, pero a través das obras, dos seus traballos. Creo que aínda seguimos neso. Porque o que vai cambiando é o contexto, pero o Consello, aínda que se vai situando, se vai aceptando, lóxicamente, como unha institución propia de Galicia e moi importante, é un referente cultural indiscutible, sempre ten que estar nesa dinámica de atopar o seu sitio. E agora, o sitio témolo que buscar nun contexto moi complicado e, sobre todo, nun contexto impredicible.
Eso é máis difícil. Porque ata agora traballábamos con coordenadas que evolucionaban máis ou menos dentro de unhos cánones ou de unhas perspectivas máis ou menos controlables, ou por lo menos esperábamos ou pensábamos que eran coñecidas. Hoxe, realmente, a incertidume, cara a onde imos, cara a onde vai a cultura, todo eso son, digamos, incógnitas. Son incógnitas que, no momento, eu creo que ninguén sensato pode poñerse en serio a definir e a resolver. Eu creo que neste momento estamos tamén noutra situación, vamos a chamarlle crítica, en dous sentidos. No sentido de que estamos nunha crise económica, nun problema generalizado da sociedade, pero tamén nunha crise no sentido máis positivo que ten a palabra, senón de cambio, de reorientación cara ás novas expectativas, forzado, de alguma maneira tamén, pola crise económica. Ten que facer un esforzo para saber chegar a esa sociedade. Por lo tanto, eu creo que deberíamos facer unha autocrítica no Consello para ver como podemos utilizar os recursos dos que hoxe dispoñemos, fundamentalmente as novas tecnoloxías, para chegar á sociedade galega e informala, activala e dinamizala incluso, non? Entendo que exixe un desafío permanente, é dicir, o desafío permanente do Consello é precisamente estar nesas tendencias, neses ámbitos de innovación que se van producindo, sobre todo no campo da divulgación e no campo da interacción, porque é a única forma de chegar a eses non só usuarios, sino actores do presente e, sobre todo, do futuro na cultura galega. O portal na rede da cultura galega o reggae, a mí parece que é unha das cousas máis positivas que se realizaron e máis eficaces, non só para a sociedade galega, sino para estar presente no mundo. Porque ou a cultura galega está presente nos ámbitos das redes sociais do mundo e dialoga cas culturas nun plano global, ou a cultura galega desaparece, ou a cultura galega entra no desafío das novas tecnoloxías, ou a cultura galega perde o carro da historia. E, por tanto, aí estamos xogando a vida. Bueno, creo que o reto fundamental é baixar un pouco o diapasón ou a insistencia na cuestión da identidade e subilo na cuestión da eficacia do facer. É menos ser e máis estar, ou máis facer. E isto supón unha pequena viraxe. Non é seguro que eso se logre, pero ese reto é fundamental. De modo que non somos máis importantes polo que sexamos, senón polo que somos capaces de proxectar e de transmitir ao mundo. O espírito e o contexto no que se creou o Consello de Cultura Galega era o espírito de consenso. E me parece que isto é unha das ideas máis importantes, das funcións máis importantes que pode seguir cumplindo, que está cumplindo e que pode seguir cumplindo o Consello de Cultura Galega. Digamos que todos teñamos esa conciencia de que podamos ter un punto concreto, claro, sólido de coincidencia. Entón, digamos que o Consello da Cultura Galega pode ser e debe ser e seguirá sendo un abanderado do consenso de todos os galegos de aquí, de fora de aquí, dos de antes, dos de agora e dos que veñan despois. Institución extraordinariamente original, mesmo dentro da legislación española, e poucas experiencias hai en Europa, unha experiencia que en grande medida viña do espírito escandinavo,
conforme se crea un marco para, por unha banda, aconsellar, por outra banda, estudiar e, por outra banda, criticar no sentido positivo, así polo menos entendemos aquelas cuestións, digo, que deben ser consideradas para o desenvolvemento da pluralidade que representa a realidade cultural dun país. Nese aspecto se caracteriza pola súa autonomía e pola súa independencia. No Consello de Cultura Galega deben de estar todas as voces, ou polo menos o máximo número de voces posibles das institucións e das persoas que algo teñan que decir alrededor da cultura galega. Porque nela agrupouse moita intelixencia, foi unha institución moi atenta ás realidades máis vivas da cultura, algo que en principio se sospeitaba que podería dar lugar a unha institución pois con certa tendencia ao anquilosamento polo propio feito. Da miña vida non vou a presumir innecesariamente do que non é verdad. Pois a idea foi mía. Que era o propiamente galego da cultura. E pensamos que esa pregunta previa sobre que concepto de cultura estábamos utilizando pois era de relevo. Non sexa que nos atopáramos ca sorpresa de estar empregando pois un concepto moi herdeiro de tradicións do XIX, moi estáticas, pouco dinámicas, ás veces un tanto esencialistas. E, polo tanto, responde a esa pregunta, crítica, debate, porque ao propio tempo non somente se trata de incorporar disciplinas, materias, olladas diferentes, senón perspectivas que moitas veces están en conflicto. E esa idea de conflicto cultural, de pluralismo interno, pois queremos tamén subliñala. Por lo tanto, non é só a novedade, recoller os debates máis recentes en diversos ámbitos, sobre a idea de cultura, senón tamén os propios debates e conflictos, ás veces ben agudos, en derredor do que debemos entender hoxe por cultura. O Consello foi creado desde o principio como unha institución de institucións. Penso que... O galeguismo aquel que soñábamos todos, coas xentes da xeración nós e do Seminario de Estudios Galegos. De maneira que eu quedei moi contento por esta recuperación do galeguismo tan necesaria para unha nacionalidade histórica como Galicia, con unha lingua como a nosa, tan velida. A idea fundamental era non solamente asesorar, digamos, a Xunta de Galicia, sino tamén, digamos, ter unha capacidade de iniciativa. Había como tres funcións de asesoramento, de manter, por tanto, de revivir e fomentar e impulsar o coñecemento da cultura galega non só dentro de Galicia, sino dentro do mundo. A idea do Concello de onde nace? Pois non había ningún precedente. É dicir, no Estatuto de Autonomía do País Vasco, o único que hai é un artigo que refírese á Academia da Lingua Vasca. No Estatuto de Cataluña non había ningún precedente, tampouco. E penso que podo falar en primeira persona, en fin, xa nesta altura. De que na súa fundación, na lei da súa fundación, pois só aparecían unha serie de institucións, algunhas, bueno, pois que efectivamente se podía supoñer un certo carácter conservador ou inmobilista, e isto, sin embargo, pois non foi así. Sendo unha institución que ten 30 anos, unha institución aínda máis ou menos nova, eu creo que nestes sentidos que acabo de decir, intelixencia, boas maneiras e apertura á realidade viva da cultura galega, é a institución, eu creo que máis exitosa e máis exemplar das que hoxe están vivas en Galicia. Con Filgueira Valverde comenzamos unha laboura que eu xa viña facendo desde que Piñeiro chegou a Galicia no ano 50, xa viña colaborando con ele e con os de Galaxia en esta loita por a cultura galega. Con Filgueira se puxo en marcha pois o Consello da Cultura e se puxo en marcha a Lei da Galeguidade. E, naturalmente, isto foi o berce desa recuperación do galego.
Bueno, o Consello naceu con un mandato fundacional que é o de preservar os valores culturais do povo galego, que é o que está na súa idea original. Esta é unha idea plural e moi aberta e ao propio tempo un pouco preservacionista ou conservacionista, que é moi debedora da tradición, eu creo que xa antes da Guerra Civil, da época do Seminario de Estudos Galegos, e da idea de que recuperar o patrimonio pois é unha forma de construir unha cultura nacional. Unha institución que está no Estatuto de Autonomía de Galicia, por tanto, o que está no Estatuto é o que autodefine a propia comunidade como colectividade, como povo. O Estatuto é aprobado por referéndum do povo galego e, por tanto, que para eliminar o Consello da Cultura Galega pois debería establecerse un referéndum, nada menos. Esa é a importancia que non convén esquecer. O Consello da Cultura Galega é unha